Boa parte dos escaparates dos comercios e tendas de Boiro Aberto locen estes días de rosa. Trátase da campaña Súmate ao Rosa que promove Cimadevila Salud, coa que colabora este ano a AVE, a través da cal tenta dar visibilidade a esta enfermidade. Animamos a todos os socios a que eso vistan pois con globos, libre a decoración, pero eso, que intenten decorar o máximo posible pois ca cor rosa. Tamén facemos un llamamento á hostelería para que durante a fin de semana pois tamén que reciban os seus clientes, todos os hosteleros, ca camiseta oficial da Andaina. A campaña prolongarase a todo domingo, coincidindo ademais co Día da Andaina Solidaria contra o Cancro, que promove Cimadevila Salud, e que encherá a localidade de cor rosa, prevendose ademais unha participación próxima ás 3.000 persoas. Ademais, animamos a toda a xente que colgue fotos, pois fixamos un hashtag para que a xente interactúe nas redes sociales con Andaina, co hashtag Andaina Rosa Boiro, e nada, que etiquete a Boiro Aberto e a farmacia Cimadevila, que é Cimadevila Salud.